galegos é o máis alá. Ui, que medo. Pois é iso, home, é o que che digo eu, estamos moi mal considerados, somos a última merda. Si, ó. E mira que cando chegas ao purgatorio che din ti, va a Santa Compaña, pensas, Dios, vaya chollo máis importante me tocou. Pero despois resulta que nah. A Santa Compaña funcionou moi ben ao principio, pero despois veo a luz eléctrica e xa non hai quen criar a Santa Compaña. Acabouse. Hai que ir cos mundos, hai que ir progresando, avanzando. Pero non dixo nada, que es por logo din que gobernas ti. Eixes de riba, sonche moi quisquillosos. Oh, o outro día mandaron por o inferno a Pancracio porque sei que se queixou de que traballaba moitas horas. O que te digo, o que te digo. Queres un petillo? Se non... Toma. Porque non pasan as horas aquí. Este poncho que a mí me matou. E logo fumabas moito. Non fumaba. Pero bueno, sempre andaba pedindo. E un día tuve unha mala suerte, dirlle pedí a meu irmán. E resulta que ele non me quixo dar, que ainda máis rata que a min, discutimos os dous, e matoume. Carallo, po teu irmán, Unha persona maravillosa. Ten un corazón que non lle cabe no peito, unha cousa extraordinaria. Pero nada, ten un pronto jodido que é o que eu... Ai, envidia ese petillo que hai traballo. Vamos, veña, que ven. Oi, somos a Santa Compaña. Mais frío, mais frío. Oi, somos a Santa Compaña. Este que non ten gracia aburrido. Que vai ter? Isto resultaba divertido ao principio, ahora xa é repetitivo. Si, ó. Bueno, eu por o petillo. Tes outro petillo? Arre carallo, non me extraña que te mataran, Como está a estrada, Trotsky? A xeda que caeu esta noite, hai que andar continuo que nos matamos. Oye, parar aquel tunante que vai a pinta, Suba, amigo, suba. Que? Abrigouse, sei que vai frío. A min o frío tanto me ten, eu nin sento nin padezo. Iso é pola circulación, pásalle a miña sogra nas pernas. Pero que di, home? Acaso non sabe quen son eu? Pois non, agora aínda que me mato non caio, Son a morte. Así que a morte, pero a morte así en xeral, a lo loco, ala, veña. É que vai vostedes por aquí? E que vou facer? Choiando. Normal. É que esta zona dá moito de sí, Hai cada curva aquí que parece un circuito de Montmeló. Hai máis mortos que en Afganistán. Non, eu non veño por asuntos de tráfico. Vou a Santiago buscar un remolón. Non me diga máis. Un que non quere morrer, Nada, chico, que non hai maneira. Xente atravesada, É o carallo. Se o que digo eu, que cando toca, toca. Claro. E se hai que ir, vaise. E xa está, e non vale porse a discutir. Ai, que teño dous fillos pequenos. Ai, que vai ser de miña muller sen min. Ai, que quero saber como quedou o Celta na UEFA. Home, non vale discutir. Home, por favor. É que a xente é ben pouco cumpridor, Carallo, porcona, como ves? Que parece que vas por bailar a luna a cazar un viudo. Ai, hai que saber estar, pilla, este sitios hai que mirar arreglada, non como a outras. Arreglada si, pero ti vas a ser a reiña do putico. É que botaches, pártame un raio se non botaches a mão do lajarto, caralho. Lajarto, é o que levas tin tras pernas. Ai, o que me deixo! Ai, o que me... Señora. Mira ese home, que me chamou a atención pola tua culpa e na miña vida vindiante non conozco. Imos facer que rezamos un pouco. Aí falaches. Pero si, aquela que tal e non é a viúva. Que pendo. Mira, vale, que pinta drallo. Eu está con ela non é o cuñado. Ai, o cuñazo. Mira como mira pa ela. E se tenlle ganas a viúva. Ai, o que dis. Mira tal difuntiño quente, mira o que dis. Ai, cala a boca. Ai, é aquele é a nai que parece que ríe en vez de chorar, parece que... Que Pancracio tiña moita leireña de Dios para repartir. Moita. Tiña leiras. Eran edificables. Case todas. Carallo, logo tamén choraba eu. Coiches. Imos ver que traxe leva. É modo que non. Pero moito mellorou Pancracio, mira pa aí, hasta puxo piercings. Ai, que piercing nin que nada, tros miña. Son pendientes.
Pero ti non ves que está unha muller que non é un home? Enjañácherme de velatorio non é aquí. Ai, tira para fora, vamos marchar. Espera. E ahora que veñen pinchos, podemos esperar un pouco. Que agora viñemos en punto. Oiches, non se che ocurra meter os de foie gras como fixeches a última vez no bolso, que xa sabes como che quedou, Ti tomarme por tonta. Mujer prevenida. Vale por 7. Toda miña hermanciña. É para ti. Pa min tamén trouxe, non ti que pensa. Ainda has de Vente reventar. detrás min, que eu sei o camiño. número de ecuaciones del sistema es menor que el de incógnitas, Onde vai a nena? eu que sei, non la vin. El rango de la matriz es siempre menor que el número de incógnitas. Logo estamos Normal, sós. Normal. Paquiño. Y por consiguiente... Pois daquela podíamos aproveitar, xa que estamos sós, para facer o amor aquí donde vais. Pero xa que te digo, me mira que esponja, Estaba eu tranquilo con geometría vectorial e ves, metía a falar de cousas que me poñen triste. Ai, que merda de home, mira, vou facer a cea, que así non perdo tempo. Que casa, chico, que casa. Menos mal que botan un Celta a Fenerbahce. Xa que te digo, todo o día xogando, xa que te da televisión que van botar o Celta, muller. Non podo, se que somos espíritus. Que espíritus, home, deixa de fumar porros que estades todo o día endrogándovos. Non podo, se que me lo que por eso. Mamá. Vamos. Palmira, venme la filla, mira, venme la filla que eu sei que lle ensinades aos rapaces. Oh, pero que fai aí a nena? Sí. Secuestramos espíritus. Está en outra dimensión. Outra dimensión, Virgen Santísima, de la frente a la brajeta para que el demonio non se me meta. Pero salme dai, mira con que roupa me foi pa outra dimensión. Mira que te teño dito que te cambies, que vayas limpia de abaixo, que calquer día topamos no hospital que as brajas todas cheas de merda. Salta aí, vete. Non podo. Non podo, eso pasa por ver tantas viudas, como a ti. Esto é todo das compañías que andas. Parva, con ese mamalón que estás todo o día no parque, que un día fai chumbón, a quen ten que aguantar co que veña? Que vai ser? É o forro. A que me agobio son eu, Eu non estou para estar nesta tensión, que estou caminopausia. Fala en favor, Paco, dille a nena que salte inmediatamente da televisión. E ti, fora aí. Vou facer a cea, que se me ata. Ai, mamá. Espabila. Aquí dentro non fala nada. Como que sabes de mecánica. Menos mal que mañá marcho para Astorga, que senón... Bueno. A ver, ella, vai forza a ti. Vivo. Que nena, estás ben? Estou guai. Guau, a dimensión. Uri, Sí. tens que provala. Guau, me vou dar un voltio, abur. Mi madre, como os teñen a cabeciña. Ainda vou ter que probar un día esas cousas. Agora ven o Celta tranquilo. Ai, mamá. Agora Ferruca e o Duaro. Case que eu non vexo a partido tranquilo. Non está, marchou. Queremos a rapaza. Queremos a nome. Ainda vou poñer a segunda, que... Ai, mamá, querida. Que está, Teo? Paco, Que pasa? mira pa mí. Que teño? É ti moi mala cara tes. Non sei se non estarás collendo a gripe. A ver, fai así. Mellor. Que pasa? Xa están os resultados das análisis. Este home está moi mal. A ver. Está morrendo, fíxese. Moi ben, pois non hai problema. Va salir, dixo. Non sei que me dá. Pois hai que utilizar a psicología. Dicirlo directamente. Pero que non sexa un trauma para el. Poñerse no seu caso. Que non sexa duro. Xa sabe, sen presas, con calma. Xa, doutor, pero é que... Mira, aprende. Atontado. Teño algo que dicirlle, é moi importante. Xa ten os resultados dos análisis. Temos os resultados dos análisis e non temos dúbidas, porque apuntan todos cara ao mesmo sitio. Temos o resultado definitivo. Que maravilla, que peso me quita de riba, doutor. Pois xa ve, porque aquí somos bastante profesionais e sabemos exactamente que é o que lle pasa. Pero que me vai dicir a min? Que somente tardaron ano e medio en darme cita, que maravilla. Para que logo digan, que pasa, periquita? Cariño. Doutor. Sí, pero que pasa? Que pasa? Non ve que estou ocupado? É que non me dá o resultado dos análisis e teño o coche aparcado en doble fila e teño me dá como levo o indastre. Ai, os análisis, sí, home, xa me lembro, verá, vostede vai morrer. Vai morrer daqui a pouco. Non, daqui a nada. En fin, xa me extraña que siga falando. Ata logo. Ui, dixen ata logo, que?
tonto. Seguro que non o volvo a ver. Que teña sorte no tanatorio. Psicología. Imbécil. Cari, fíjate qué preciosidad de hecho. Tú calla. Muy buenas tardes, Nodedio. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Por la romería, ¿no? Veñen. Pues sí, venimos a la romería y venimos de Madrid, además, por la autovía. Cuidado. Qué menuda autovía que os hemos hecho, gallego. Joder, Cari. Cuéntale al señor cómo venía yo adelantando los camiones. Bueno, cállate, que tú de carretera entiendes lo justito, ya sabe usted, las mujeres. Mulleres, por favor. Vamos, solo. Mira unha cousa, que veñen de vivos ou de mortos? No, de vivo, de vivo. Ya le digo que venimos de Madrid, nosotros siempre de vivo. Ah, amigo, aí mataches, no. Porque este é un posto para os que veñen de mortos. Hombre, gallego, pero no me digas que véndeme véndeme esta figurita que es muy mona, esta de la tetica, de la... Mira, Cari, qué figurita más apañada, ¿eh? ¿Qué te parece? Pues, a ver... Ahora, cállate, que te pones a hablar tú de figurita y la liamos aquí hasta la noche, que esta es la... ¿Sabe usted cómo son ellas? Las mujeres, me refiero. Non vai poder ser, amigo, non vai poder ser. Sinto moito, son as normas. Oye, pues me acaba usted de jorobar el viaje, ¿eh? Porque a ver cómo llegamos nosotros a Madrid ahora sin llevarnos una figurita de esta. Pois, amigo, como non borra aquí mesmo, vexo yo complicado, Joder, pero eso... A ver, que se me está ocurriendo a mí una idea... Perdón usted. Cari, anda, asómate allá al acantilado y fíjate cómo las gaviotas se comen los perceritos, que es un espectáculo digno de verse. Anda para allá, venga, anda para allá. A conocer la naturaleza. Más burra esta, que se mete en todo, aunque no sepa. Que digo yo, que se me está ocurriendo que igual si usted me da un golpe cerretero y seco a lo que es aquí en la... Bueno, perdón, voy a sacarla. Aquí en lo que es la coronilla, yo creo que casi seguro que yo palmo, ¿eh? Pero, criatura, vostede cree que compensa, pero... Vos, quite usted, sí. A mí cuando se me mete una cosa en la cabeza que es que tiene que ser, vamos. Y además que le digo una cosa, cualquiera de estas figuritas en el chalet de la sierra van, pero que bonitas. No, tranquilo, como queira, como vostede queira. Venga, hombre. Vou ver se teño algo por aquí. Pues venga, a ver si tiene usted algo por ahí. Y me da usted aquí lo que es la... O típico mazo de San Andrés de Teixido, esto valerá, non? Hombre, eso, vamos, esto con eso va usted sobrado. Venga, pues Veña, aí vamos, Ahí está, venga. Usted perdone, que ustedes estarán acostumbrados, pero es que en Madrid se muere uno una vez en la vida, ¿sabe? A min despois non se me queixe, ¿Qué dice usted, hombre, que me voy a quejar? Joder, que ligerito se está así, Coño, estupendo. Pues nada, me va a dar usted... Deme usted 2 bustos de estos y la de la tetica. Me cago na... Que me acabo de acordar que cerramos agora. É unha lástima, volvo vostede mañán. Joder, pero mañana que vengo, ¿de vivo o de muerto? No, de morto. Bueno, pues por lo menos ya tenemos el trabajo hecho. Venga. Hala, por la sombra. Hasta mañana. ¡Un momento! ¡Se va! ¡Adiante! ¡Aleluya, abogado! ¿Qué tal? Oh, perdón. ¿Cómo andamos? Vostede dirá, sente. Bueno, vamos a ver. Teño aquí unha idea que a min parece fantástica, é un negocio. Eu sempre estou aberto ante calquera posibilidade de negocio. Bueno, isto é o seguinte. Eu penso que iso de celebrar os velorios nas casas xa non é destes tempos. Iso é dos tempos de antes. Entón, ocorreuseme a min construir unha serie de locais onde a xente poida celebrar os velorios, pero eles encárganse de todo. Con cafetería. Un momento, home, xa estou entendendo, pero que iso xa existe, xa está inventado. Me mate. Claro, vostede fala dos tanatorios, son moi populares, xa odia a palabra tanatorios. Sí, home, sí, están moi extendidos. Hai unha morea deles por todo o país. Non é exactamente eso, porque eu digo de celebrar os velorios en pelotas. Todos en pelotas. A ver se me entende. Os viúvos en pelotas. As viúvas en pelotas. Sobriños, primos, netos políticos, demais familias, todos en pelotas, compunxidos en pelotas. E
idea máis brillante que escutei na miña vida. Sí, señor, xa estou vendo. Ademais, vai ser unha forma distinta de mostrar a dor por un ser falecido. Claro, e os enterradores en pelotas. E os das pompas fúnebres en pelotas, os que conducen os coches en pelotas. E os das coroas de flores en pelotas. E o que fai as lápidas en pelotas. Entón, que lle parece, Unha idea maravillosa. Déixeme mover os fíos. A ver que pasa. Unha cousa. O morto en pelotas tamén, que lle parece? O morto en pelotas? Pero, home, por favor, entón nós que somos? Animais. Oxe, os tiranos mortos en O Rei da Comedia. Gracias. Hoxe vou a dar aquí unha nova que vos vai acoller a todos por sorpresa. Donas e cabaleiros, deixo o mundo da comedia. Nada. Está decidido. Porque últimamente está afectando a miña vida personal. Eu antes tiña unha conversa cunha moza, era unha conversa normal, agradable, pero agora non. Agora se a moza non rí, penso que tiña que rir. E se me rí, penso que tiña que aplaudir. Entonces nada, a verdade é que eu sou moi bo xenocida, pero humorista non me atopo. Que non! Que está decidido, hombre! Ademais, cando se me mete unha cousa nos cascos, vou pa diante, sea como sea, pregunten aos polacos. Pero, a ver, Adolfo, home, por favor, home. Pero, a ti parece normal. Que non, Mussolini, non veñas aquí con os... Pero como vas a deixar a comedia se ti naciches para iso, home? Nada. A ver, home, Adolfo, que que falaba, temos rido Stalin, contigo en Moscú. Home, a ver, Polpo, dille aí algo, home, dille aí algo. Eu creo que para cocer los fideos fan falta 20 minutos. Non, fideo oriental, 20 minutos. Despois de hervir 20 minutos, cocción perfecta. Pero tes, estás dicindo. Que non, Stalin, por mis cojones que deixa comer. Adolfo, ven pa, que Adolfo, dillo do arroz, Polpo. O arroz, 20 minutos tamén. Arroz oriental, 20 minutos de cocción. É criminal, é o carallo, Hola, que tal? Eu son Benito Mussolini hasta non trouxen así nada preparado, pero malo será que non nos quitemos algo da manga. A ver. Ese que llega y dice, ese niño que nació después de las Dolores, y dice, mamá, en el colegio me llaman miope. Dice, su tabaco, gracias. Pois xa está enterrada. E isto xa non o precisa. Custoume arrincarllo, non existíase. Bisutería. Xa non hai respeto. A xente xa non enterra os seus mortos con boa. Que desgracia. Vaya, unha viúva fina e elegante. Seguro que está desconsolada e precisa de alguén con tanto estilo como a min. Que, señora? Un familiar? O meu marido. Vaya, pois acompaño no sentimento. Carai, ai. Señora, vostede precisa de alguén que a acompañe nestas longas e frías noites. Non sei, se caíse un pouco pronto. Ainda teño fresco a súa lembranza. Parvadas, sabe? O mellor para esquecer un bello amor é un amor novo. Vostede precisa de alguén como a min. Como a vostede. Por favor, non me faga rir. A min gústame os homes altos, rubios, guapos, macizos. É que non mulan tan mal como a vostede. Parelle, non? Non! É a muller que podo facerse moi feliz. Non me toque! Vostede dame noxo. Iso que eu non. Por favor. Ainda anda un pouco tímida, pero esta seguro que volve. Ai, campeón, non sei que lles das. Que é
Vaya, outro dente. Nada, para o rato Pérez. Adiante. Boas tardes, que se lle ofrece? Non lle extraña a miña apariencia. Ui, non sabe vostede a cantidade de xente que pasa por aquí. Que podo facer por vostede? Son a morte. Carai, a xente cada día máis estrita coas dietas. Dixo vostede que era a morte que máis? Só a morte. Moi ben, que se lle ofrece? Veño por ti. Carai, impresionante, eh? Como fai iso? Non son eu, é o tempo que anda revolto. Ah. Chegou a túa hora. Tes que vir comigo. Oi, non. Eu iría encantado, pero é que acabo de chegar. Se quere baixar e agardar un pouco ata a hora do vermú. Non o entendes. Tes que vir comigo pro outro mundo. E non crea que non me apetece viaxar, pero, home, teño moito traballo. Vaya. Vas morrer. Tes que vir comigo. Ah, con que era iso? Xa puido ter vido onte, home, que tocaba facer yo amor a miña muller. Onte iría encantado, pero agora é imposible. Gañaches un día de vida. Ah, de vida, di. Como se nota que non coñece a miña muller? Prepárate. Xa é a hora. Non, é que hoxe non podo ir, é imposible. Teño que levar a miña nai á aldea. Non podo esperar. Pero veño, me que a miña pobre nai será só un momento. Vale, pero pola noite virás comigo. Ui, pola noite é imposible. O aniversario da miña irmá faríalle un feo de non ir. O venres? O venres? Ui, non podo. Ese día teño partida cos amigos. Tú te de parellas, montamos unhas timbas. Se eu lle contarse. Sábado? Ah, tócame estar coa miña amante filipina. Esa muller e os seus 15 fillos dependen de mí. Dentro de 3 semanas? É o Celta Deportivo, xa teño as entradas. En 4 meses? 4 meses? Vaime ben. Non, coño, teño que pagar a continuación. En 7 meses? Teño callista. Pero, por que querido callista se vai morrer? Porque xa teño pagado o arreglo. Sabe que lle digo? Que estou farto. Xa volverei noutro momento. Pero home, onde vai? Que seguro que amañamos. Non, teño que marchar. Acumúlaseme o chollo. Por Dios, pero que vai pensar de min? Que vai pensar de min? Por Dios, oiga. Se quere vir un sábado ou un domingo pola mañá, cando vostede queira. Por agora, cando vou pola cá... Puto rollo, tío, que me vais a oír. Señor, empezamos. Ahora, no inverno, é na primavera, incluso. Algún diola... Que? Vai frío, eh? A min o frío dame polo... A min o que me está tocando é a túnica esta que me está enforcando. Cuidado co corta uñas. Añas. Temo o seu diagnóstico, me cago na... Me teño... Que pasa? Xa están os resultados da... Pouco sabes falar. Isto sí que vale para cámara oculta, atontado. En realidade xa me extraña que siga falando. En fin, ata logo. Dixen ata logo, que a tontos todos. Boas noites, amigas e amigos. Que fermoso sería que o programa rematase aquí, despois deste simpático percorrido pola relación que a nosa Galiza mantén coa morte. Pero non. Aínda hai que botar unha ollada ao lado escuro. O sketch presentado por mal gusto. Vexa. Arrea porcona. Ai, che ben tempo que non vou un velorio tan bonito. Que emoción, miña. Emoción é que me deron a min as cazolas de fabada. Que boa estaba.
E a min, pero parece que rebenta aquí polo lado e corjases. Ai, Viboriña, por favor, cho pido que isto é un velorio, que non son as festas do Carmen. Non empeces cos foguetes. Si, home, vou perder un saco de tripas por non botar un peido, Ai, carallo. por favor, que habemos morrer afogados, pero ti non sabes como es. É porque me tomas. Ainda todavía hai clases. Hola, non somos nada a miña filla, arre por eso. Arrea, señora! É usted para que ven aos sitios, se non sabe ir aos sitios, non se presente, non ten cultura. Ándate, a esclerosa múltiple. Eres como un MacGyver, sales de calquera sitio. É que é MacGyver? O datel, o rubio. É porque daba peidos. Facía bombas como a ti. Tira por diante que isto ten que estar. Sen comentarios. Que vergoña. Impropio da Galiza de hoxe. Amigos e amigas, ata a semana que ven.